Director xeral, vostede é máis claro polos seus silencios que polo que nos di. Entón, temos que concluir das súas intervencións que a Xunta non investigou nin sabe nada, non? A culpa, neste caso, foi do Nordés, non ten nada a ver o abandono do monte. Vostede recoñece que, efectivamente, a ausencia de brigadas de investigación e a súa eliminación ten unha consecuencia directa e que, neste momento, a Xunta de Galiza, ante un dos incendios máis importantes registrados nesta zona, non ten absolutamente ningún tipo de información ou a oculta a este Parlamento. Comprobamos tamén como todas as promesas que fixo o Partido Popular saen en saco roto e vostede, que foi responsable directo de que non se permitira a actuación de voluntarios e voluntarias que querían traballar para recuperar ao Monte Pindo, agora deixa todo a ver como actúa a natureza, demostrando que realmente non hai ningún tipo de planificación nin de interese da Xunta de Galiza por recuperar un espazo que hai que lembrarlle que non é un espazo a uso forestal, sino que tamén forma parte da rede Natura e hai unha reclamación de protección desde o punto de vista medioambiental, e a Xunta o único que está facendo é esperar a ver como vai. Realmente a inutilidade do goberno do señor Feijóo é maior do que nos pensábamos e o que nos deixa absolutamente abraiados e abraiadas é que o recoñezan sin inmutarse. Falar de eucalipto é demagoxia e a Xunta de Galiza non ve o eucalipto. Realmente, señor director xeral, vostede o mellor debería de abandonar o despacho de San Caetano e pasearse un pouco máis polo monte. E, sobre todo, entendo que vostede, que é responsable directo da xestión dunha parte destes territorios queimados, debería de actuar cando hai denuncias que están falando, por exemplo, de que o hábitat desta especie, como é o carballo enano, está sendo invadido por eucaliptos, porque, efectivamente, se deixamos que actúa a natureza, sabemos o problema que xera cando se queiman eucaliptos, o invasivo que é e o problema que vai a ser para a recuperación deste espazo. Mais nada disto lle preocupa a Xunta de Galiza. Repítolle, e unha última cuestión, parécenos moi grave que vostede insista na ocultación de datos e na falta de transparencia sobre cal é o balance de contas, porque iso estaría moi ben poder telo, ser accesible, que o coñeceran os veciños e veciñas para saber se a Xunta de Galiza realmente está cumplindo coas súas obrigas en relación coa xestión deste espazo, que, volvemos a decir, non é da Xunta de Galiza, sino que dos veciños e das veciñas de Carnota. Por lo tanto, nos hoxe vámonos desta comisión moito máis preocupados e preocupadas porque o que constatamos é desleixo e abandono. E o máis grave é que a vostedes parece non darlles, a vostedes máis ben o que parece que lles dá absolutamente igual que pasa con este espazo e están únicamente deixando a ver como van as cousas. Desde logo é un triste papel para unha Xunta de Galiza que gasta tantos cartos, porque, miren, efectivamente hai problemas derivados coas condicións climatolóxicas, pero un monte ben ordenado, un monte ben coidado ou un espazo natural que teña as medidas de protección e de conservación que sexan necesarias non arde igual que un monte abandonado. E esa é unha responsabilidade directa da Xunta de Galiza, que xa vemos como abandona aos cidadáns deste país. Resposta ao secretario xeral de Medio Rural. Ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, hoxe nos vamos a ir os dous moi preocupados, porque a preocupación que me levo que dá o que lle diga, porque a contestación